grazas por este primer mercadillo solidario que facemos neste Días Leiras Pulpeiro, que ten como causa un objetivo moi importante, además que necesario e bonito, que ni máis ni menos que axudar a construir o Parque Infantil Murallalandia, un parque que inclúe o xogo, a curación e a cultura. Dou as gracias, en primeiro lugar, a Manuel, a Días Leiras Pulpeiro por abrirnos, por transmitirnos esta enerxía, a todas as autoridades que nos acompañan, a todos vos, alumnado, a todos os colaboradores, os motores que fixeron posible esta iniciativa, a Rosana, a Lucía, a Begoña, a todos os alumnos, a todas as empresas, 68 colaboradores. Moitas grazas por axudarnos a construir un espazo que une cultura, xogo e historia. Acabo dando paso a Manuel e grazas de novo. Bo día. Bo día a todos e todas, autoridades, traballadores do ámbito sanitario e educativo, sede benvidos a esta festa da solidaridade que celebramos por primeira vez no IES Leiras Pulpeiro. E digo festa porque despois de meses de traballo, esforzo e ilusión, demos armado este evento co compromiso e colaboración de boa parte da nosa cidade, alentada polo obxectivo común de dotar a área de pediatría do ULA dun parque infantil. Festexamos a xenerosidade compartida, o cariño da veciñanza, a empatía de sermos cidadanía e a cooperación cívica de progresar como sociedade e non deixar de lado a aqueles que máis o necesitan. Esta celebración xorde da AMPA do IES Leiras Pulpeiro, un centro de barrio, de todos e todas, para todos e para todas, que sabe moi ben o que é a diversidade, a convivencia e a compensación das desigualdades da que parte o seu alumnado. O compromiso comunitario é a ferramenta máis poderosa para conseguir uns servicios públicos dignos e de calidade, que den unha resposta xusta ás situacións que combatimos día a día. Pedimos, como usuarias destes servicios, que a sanidade, educación e os servicios sociais cooperen e vayan da man eliminando as barreiras que se nos presentan como cidadanía. Eu quixen sumarme personalmente e impulsar esta celebración con toda a miña enerxía, na condición de doente de longa duración que coñece moi ben o extraordinario labor do personal sanitario e que chea de agradecemento pincei as velas que nos trouxeron hasta este día. Iso sí, con moitos atrancos. O máis forte deles, a perda da miña nai. Este traballo é unha homenaxe á súa memoria. Ofrécelo a ela como máis valioso que poida darlle. Sen este sistema que sostemos entre todos e todas, eu non tería forzas para estar aquí, nin esperanza en superar estas dificultades, nin ilusión por envolver media cidade neste proxecto. Todo isto debollo á miña familia, aos traballadores e traballadoras do Hospital Lucas Augusti e as miñas compañeiras do AMPA, que fixeron posible que hoxe nos deamos este agasallo, esta festa na que se vexa o mellor do que moitos dos que estamos aquí levamos dentro. Moitísimas gracias a cada un e a todos vos, autoridades, amigos, compañeros, a todos. No nome da nosa comunidade educativa
no nome desta extraordinaria comunidade educativa, damos por inaugurado este mercado solidario. Moitas grazas a todos por vir, moitas grazas polo vosso apoio. Fagamos posible o parque infantil para a área de pediatría do Oula. Estamos no Leiras Pulpeiras no Mercadiño Solidario, que temos aquí a membro da AMPA que nos vai explicar de que vai esta iniciativa. Bueno, pois esta iniciativa vai simplemente de recaudar fondos para o que sería unha zona infantil exterior na área de pediatría do Oula, para que os pequenos que estén ingresados na zona de pediatría do Oula pois poidan salir ao exterior e ter unha zona cuberta na que poder xogar, xa que os pobriños están ali ingresados, claro. E, bueno, é un pouquiño unha iniciativa por parte da AMPA, con Rosana, coa colaboración dos coles, de Casás, de Menéndez, de aquí do propio Leiras, e toda a xente que nos quixo aportar algo. Clubes... Entón, entendo que son moito material que foi donado, que estamos aquí vendendo no mercadiño para recaudar fondos. Todo é donado. Nos coles e no instituto recolléronse os xoguetes, basicamente, e despois todo o que temos aquí de artesanía, mamás, papás, nenos, avós, que estuveron facendo diversas cousas para vender aquí de maneira totalmente altruista. Pois moitas gracias. A seguir traballando. Tiñas a vos. E agora estamos ca directora do CEP Casás, Vero. Hola, boas, que tal? Estamos aquí vendo o que hai no mercadiño para axudar aos membros do Oula. Que nos podes decir deste mercadiño? Bueno, que estou super orgullosa, super enchida do meu centro, participaron todas as familias, participaron todas as aulas e todos os cativiños, e vexo que hai gran afluencia tamén de mestres e persoal do meu centro. Estamos vendo que atenden o posto e tamén fixeron obxetos de forma manual na casa, na clase. Sí, cada aula fixo un proxectiño que presentou aquí para vender ás familias. Pois noraboa, moitas gracias pola participación. A vos. Bueno, estamos aquí en el mercadillo solidario. Estamos aquí en el mercadillo solidario y nada, ¿qué tenemos aquí? ¿Qué tenemos, Rita? Pues tenemos muchos figuritas, bueno, figuras, peluches, hechos jabones, a mano. Peluches, jabones, atrapasueños. En el puesto de allá tenemos libros.